A visita do Papa vai ter unha incidencia moi importante para Galicia neste ano Xacobeo 2010. Primeiramente, eu quería destacar que, lóxicamente, non nos podemos olvidar que o Camiño de Santiago segue tendo a xente que fai o camiño. Hai un porcentaxe moi alto da xente que ven a Santiago todavía por motivos religiosos, non? O turismo religioso segue sendo moi importante, sigue tendo moito peso na peregrinación a Santiago. Polo tanto, eu quería destacar que desde o punto de vista religioso é importante para toda esa xente que ven por esos motivos, é importante que o Papa refrende, digamos, coa súa visita a Santiago, que refrende este Xacobeo, non? Con ese matiz religioso, por suposto, tamén como institución, tamén é un refrendo, unha vez máis, insisto en que non se pode decir o mismo de todas as institucións, pero afortunadamente o Papa visitará Santiago neste Xacobeo, polo tanto, valorámoslo moi positivamente en esencia, non? Desde estes dous puntos de vista. Pero, aparte, xa hai estudios, xa se realizaron estudios un pouco para facer unha valoración da repercusión que pode ter esta visita, e desde un punto de vista máis pesimista e un punto de vista un pouco máis optimista, podríamos buscar, digamos, un punto medio en onde podríamos facer unha valoración da repercusión económica desde o impacto directo, buscando un pouco as valoracións do impacto directo, do impacto de repercusión, digamos, o efecto chamada que tería a visita do Papa na continuidade no efecto de visitas de turistas a Galicia, a máis, por suposto, a repercusión mediática que eso suporía. Xa no mes de setembro se facían valoracións de inputs, de entradas en Google, visitas un pouco con motivo da visita do Papa, e xa naquele momento había 208.000 visitas en español, en inglés, 300 e pico mil tamén, non? Xa se xerou un interese. Polo tanto, xa coñecemos que vai ter unha repercusión moi importante e xa se estima unha valoración económica media, digamos, entre un escenario máis negativo e outro máis positivo. Estaríamos a falar de que isto repercutiría un beneficio neto, económico, neto para, digamos, para os establecementos turísticos, para a economía do turismo en Galicia, entre o 4,7 e 6,4 millóns de euros, directo, de beneficio económico neto, e despois estaríamos a falar tamén dunha estimación, incluso realista, pero máis ben tirando a pesimista, duns 10,7 millóns de euros de repercusión mediática, co cal, pois, lóxicamente, sí que vai ter moita incidencia para o turismo en Galicia, tanto en beneficio económico directo como na repercusión que iso vai ter, non só mediáticamente, incluso valorada, cuantificada, con un importe, unha cifra económica, sino tamén, bueno, pois, eso que decíamos, o refrendo ao turismo religioso, o refrendo como un dos centros de peregrinación máis importantes do mundo, a este Camiño de Santiago, e, por suposto, tamén o refrendo como institución de que o Papa veña a Galicia no Xacobeo 2010. A ver, realmente nun momento de crise económica ningún custo se considera adecuado, non? Iso realmente, pois, se un ten que valorar desde o punto de vista de custo, pois custo non, pero é que neste caso, como falábamos antes, hai que valorar de que máis que un custo, isto vai ser unha inversión en promoción de cara á repercusión en beneficios estimados económicos directos para o turismo galego e, por suposto, tamén unha inversión en promoción e publicidade polo impacto mediático que vai a ter a visita do Papa a Galicia. Bueno, a lectura é clara, non? É claro que a Zapatero non lle importa en absoluto o Xacobeo, non lle importa, non só non lle importa Galicia, sino que castigou duramente a nosa comunidade dende moitos aspectos, non só no tema dos presupostos e nos recortes, que arbitrariamente se tomaron decisións que penalizaron duramente a Galicia, sino, bueno, pois, neste caso, eu podría falar de dous temas moi concretos que eu personalmente estiven implicada, como foi o caso do tema naval, que aproveitando a presidencia da Unión Europea, tuvo requerimentos por parte do Parlamento instando a que apoyase, aproveitando que apoyase o levantamento do veto de Astano, por exemplo, que non o fixo, recoñecido ademais polo señor Almunia. Cito isto, que non ten que ver co Xacobeo, pero que é relevante tamén porque, xa que falamos de esa presidencia da Unión Europea, sabemos que
Zapatero en ningún momento apoiou a nosa comunidade, penalizou duramente coa súa atitude pois, o que Galicia poidera defender os seus intereses. Nese caso, e por suposto no Xacobeo tamén, sin duda xa o feito de que ese Consello de Ministros de Cultura, que en principio estaba previsto para celebrar en Galicia, pois definitivamente se trasladase a Barcelona, pois é evidente que non houve un interés por apoiar o Xacobeo, un interés institucional que sempre se tivo, dende o primeiro Xacobeo, sempre houve un apoio institucional, e neste caso o presidente do goberno non apoiou o Xacobeo para nada. Non apoiou o Xacobeo facendo ese sorteo da Lotería Nacional que aportaría 10 millóns de euros para a celebración dun Ano Santo que iba a ter unha repercusión moi clara para Galicia, e que non o apoiou, non se celebrou, polo tanto, pois eso sí que é unha penalización económica importante. E, xa o que o Ano Santo compostelano se prevea que se vai a cerrar Asturias, pois eso xa non se pode calificar de ninguna maneira, non? Entón, a miña valoración, ou a valoración por parte do Grupo Parlamentario Popular, pois é que Zapatero en absoluto se comprometeu en ningún momento con Galicia no apoio ao Ano Xacobeo. Unha vez máis, tamén durante a visita, incluso agora, coa visita do Papa, pois tampouco virá a Galicia, polo tanto, pois lamentamos profundamente que por parte do presidente do goberno non teña valorado como unha cuestión de Estado o Xacobeo cando ten relevancia para Galicia, e non só para Galicia, senón para outras comunidades polas que atravesa o camiño ao longo de España. Por parte da Secretaría Xeral estáse a traballar dunha forma moi intensa dende que o novo goberno chegou á Xunta de Galicia, o novo goberno do Partido Popular, encargouse de poñerse a traballar para ter unha visión un pouco máis xeral e para traballar un pouco nun desenrolo do turismo da nosa comunidade máis estable, para asentar un pouco as bases para que se consolide o turismo na nosa comunidade. Polo tanto, houve un traballo moi intenso neste Ano Xacobeo, lóxicamente porque había que programar todo moi rápido para a celebración deste Ano Santo, pero estás a traballar tamén no Plan de Acción do Turismo de Galicia, que isto vai a ser un traballo moi importante que de alguna forma vai a cambiar, vai a ser un antes e un despois no turismo en Galicia. Neste senso, os eixos de coordinación, promoción e ordenación do turismo van a estar contemplados en 56 liñas de actuación nas que xa se está a traballar e que durarán ao longo destes 4 anos nun traballo moi intenso para que de alguna forma Galicia se posicione no resto do Estado e, por suposto, internacionalmente tamén como un destino turístico multimarca, por certo, que xa se está a traballar dunha forma moi importante no posicionamento da marca de Galicia como destino turístico. E, por suposto, tamén en promoción, coordinación, sinalización, en todas e cada unha desas 56 liñas de actuación que van a ser levadas a cabo ao longo destes 4 anos para intentar que o turismo de Galicia ocupe, que a nosa comunidade ocupe o posicionamento que merece, que sexa un referente de interés turístico para os potenciales turísticos os potenciales turistas de España e, por suposto, de todo o panorama internacional. Pois eu creo que son todos. Os puntos fortes de Galicia son incluso os seus puntos débiles. Son todos, porque que tean cousas por facer, que serían os seus puntos débiles, pois hasta é bo, porque tamén nos dá pé para que poidamos un pouco organizar todo dunha forma coordinada, que é o que necesita, é o que precisa Galicia. Como aquí somos un pouco minifundistas, temos que ter un pouco máis conciencia dese Galicia territorio único que di o noso presidente, e a idea é traballar nese senso para que o turismo en Galicia acabe estando posicionado onde ten que estar. Agora, os nosos puntos fortes son absolutamente todos. Galicia é un destino máxico. Galicia é natureza, Galicia é mar, Galicia é interior, Galicia é gastronomía, Galicia é cultura. Pois Galicia, territorio único, reúne todos e cada un deses componentes que son potencialmente de interese para a motivación de movimento turístico hacia a nosa comunidade. E o que pretendemos agora mesmo, en eso está a traballar a Secretaría Xeral, é a coordinarlos e a poñelos en valor
posicionando a marca de Galicia para que definitivamente todos esos puntos fortes pois repercutan no peso do turismo en Galicia. Listo. Ya que bien. Ya está. ¿No corregimos nada? Nada. Yo creo que simplemente lo que te pediría ahora es que hacemos